A aprobado o decreto da de oferta de 1.604 prazas na OPE de Educación de 2021. O presidente da xunta salientou que deste xeito o número de prazas convocadas pola xunta elevase a 10.665 no eido educativo nos últimos 4 anos. O presidente do goberno galego Alberto Núñez Feijó informou do visto e prace a oferta pública de emprego docente do 2021, que contará con 1.604 prazas e cuxas probas se celebrarán en 2022, toda vez que as do ano anterior tiveron que ser adiadas pola pandemia. En concreto, sinalou máis do 85% destas prazas serán de novo ingreso, un total de 1.372 das que 652 serán do corpo de mestres, 692 de profesores de secundaria, 20 de escolas oficiais de idiomas e 8 de profesores de arte e deseño, mentres que as restantes 232 reservaránse para a promoción interna, sendo a maioría 230 de profesores de ensino secundario e as dúas restantes de acceso ao corpo de profesores de artes plásticas e deseño. Adquirimos sete novos sistemas cirúrgicos robotizados da Vinci para todas as áreas sanitarias galegas. Estamos falando de unha compra de eh, ciruxía robotizada por un importe de 20 millóns e medio de euros que permite incorporar os bloques cirúrxicos de todas as áreas sanitarias esta técnica de ciruxía robotizada por primeira vez no Servicio Galego de Saúde. O presidente da Xunta informou na rolda de prensa do Consello da adquisición de sete novos sistemas cirúrxicos robotizados da Vinci para todas as áreas sanitarias galegas, cun investimento de 20,5 millóns de euros. A compra destes equipos abundou permitirá incorporar aos Sergas a técnica da ciruxía robotizada. Durante a súa intervención tras o Consello da Xunta Feijo explicou que estes aparellos robóticos que facilitan a destreza e capacidade cirúrxica laparoscópica, redundando en múltiples beneficios para os pacientes e os profesionais dos hospitais poderían estar operativos no mes de setembro. Isto é place a oferta pública de emprego para o ensino galego para o ano 2021, 1.604 prazas. Máis de 85% serán de novo ingreso, en total 1.372, que se distribúen do seguinte xeito. 652 corpo de mestre, 692 profesores de secundaria, 20 de escolas oficiais e idiomas e 8 profesores de artes e deseño e os restantes 2, 232, promoción interna, unha para mestres de primaria para que podan acudir a profesores de secundaria, 230 prazas, e dúas de acceso ao corpo de profesores de artes plásticas e deseño. Nos últimos cinco anos eh, levamos autorizadas 10.665 prazas no ámbito educativo público, Feijó destacou tamén hoxe que Galicia está a acelerar a reducción de emisións por riba da media nacional en liña cos objetivos que marca a Unión Europea grazas á súa estrategia de cambio climático enerxía 2050, que executou xa máis de 317 millóns de euros durante o primeiro ano de Vicencia. Logo de avaliar no Consello das as medidas desenvolvidas dende a súa implantación, Feijó lembrou que ata 2023 o plan recolle 171 medidas, cun orzamento de 1.280 millóns. Tocal unha cuarta parte xa está executado. Non en van 114 medidas están en marcha, 53 en estudo e 4 xa finalizaron a súa implantación.